e criado pola persona que presenta o animal ahora mismo, don Fernando Groba. Ben, os concursos oficiais, como decíamos, nestes concursos temos unha finalidade que é un pouquiño valorizar a raza de cabalo galego. Como? Pois ensinando exemplares preparados para concursos. A xente ten a idea sempre do cabalo galego como un cabalo do monte, que tamén o é, a cal non renegamos, pero queremos tamén ensinar a outra posibilidade que ten o cabalo galego, que é o agradecido que é cando se lle cría en unha cuadra, non? Con unha boa alimentación e dormindo a cuberto. Ademais, cos resultados cos campións sempre se meterán dentro do programa de cría. Paso para Furia. Dentro do programa de cría, potenciando o emprego do semental campión na cubrición de eguas tamén selectas. Tamén se pretende con estes concursos potenciar a comercialización de exemplares selectos. Furia se está trotando pola pista. Continuación, Catuxa primeira.